Pois eu adícome ao mar, son mariscadora da PE, e formeime para poder entrar nunha agrupación, e levo 10 anos como mariscadora. No mar eres a túa propia xefa. Antes de que se formaran as agrupacións, era un traballo de mulleres, era pura supervivencia. Ahora en día, tanto hai mariscadoras mulleres, como mariscadores homes, como a flote, ainda nos queda moitísimo por loitar, por gañar eses recoñecementos, tanto enfermedades profesionais, queda que as mulleres animen máis a formar parte desas directivas, deses órganos do goberno das cofradías. Ainda queda moito que loitar sobre eso.